Aínda que cada vez a vida e os servizos se concentran máis nas vilas e cidades, o rural segue a ter un peso importante nas nosas vidas. Aínda así, estas zonas acusan moitas veces a falta de investimento. Por iso, hoxe poñemos o rural a debate. Na estrada, aínda que actualmente a maior parte da poboación se concentra no rural, as vías en mal estado de asfaltado e os problemas de conectividade, entre outros moitos, pois seguen a ser unha realidade. Entón, falta investimento no rural? Os participantes teñen que responder con sí, non, ou un titular de 15 segundos. Sempre falta investimento no rural. É tan extenso os 473 núcleos de poboación que presumimos de que temos o concello con máis núcleos de poboación de España que nunca abunda. Sí, falta investimento, para mostra o ano 2024 no que únicamente se destinaron ás parroquias 250.000 euros para asfaltar 8 pistas. Sí, é indudable que fai falta investimento no rural, pero máis que nada é ter un proxecto para facer ese investimento. A Plaza de Abastos da Estrada é o reflexo do noso rural. Segundo un estudo de Fotocastro Research, ao 63% dos demandantes de vivenda a nivel nacional gustaríalles vivir no rural. Unha cifra que subiría ata o 71% entre os demandantes de 18 a 24 anos. Por iso, que teríamos que facer para mellorar a situación actual das zonas rurais do concello e, á vez, atraer máis poboación a elas? Os participantes teñen un tempo máximo de 2 minutos. A aposta polo rural ten que ir definitivamente decidida en varios eixos, basicamente, fundamentalmente as comunicacións, e as comunicacións no seu amplo espacio, tanto as comunicacións en rede viaria, a aposta en discriminación positiva para que a inversión do concello vaya para os viarios municipais que temos en peor estado, sempre son insuficientes, pero este ano xa conseguimos que se invertira unha cantidade importante e témolo que seguir facendo para chegar a todos os recunchos, e as comunicacións tamén no ámbito de internet e da telefonía que xa hai anos que se sentaron aquí neste mesmo asiento onde estou hoxe, pensaron que o internet e coa estrada digital iba a ser a superación fundamental entre a división entre as oportunidades que hai no casco urbano e tamén no rural. Iso foi un gran avance no seu momento e seguir prestando este servicio e seguir sendo o motor para que as empresas que teñen que poñer estas redes hoxe en día o fagan, que sexa un dos obxectivos de futuro. Que os fondos europeos que chegaron para transformar aí onde se invirten tamén estean centrados no rural, tamén creo que vai a ser un gran revulsivo para que os núcleos rurais, onde viven os veciños e veciñas do rural da estrada se transformen, melloren a accesibilidade, melloren a recollida de pluviais e en humanización dos mesmos e inmobiliario, vai a ser tamén un gran revulsivo que máis pronto que tarde vai a ser unha realidade. E o seguinte é tamén a aposta cultural, a aposta polo asociacionismo, a sociedade rural, para que teñan nesta casa no Concello Estradense unha inversión e un apoio para que esas iniciativas, tanto tradicionais como iniciativas novas, teñan o respaldo e apoio para que a estrada dos seus 473 recunchos teñan a súa vida propia e as tradicións sigan sendo unha caixa de oportunidades. O certo é que non todo o que se pode facer para atraer veciños e veciñas para as parroquias da estrada depende do concello, pero si hai unha parte importante de cousas que debería facer o concello da estrada. En primeiro lugar, pasa polos servizos públicos. Falamos dende o mantemento da rede viaria, os desbroces que se fan para que sexa cómodo vivir nas parroquias ou outro tipo de servizos, como poden ser os dos centros de ensino, onde xa vemos como están os pabellóns e outras instalacións que dependen do concello. Non pode ser que se asfalten nun ano 8 pistas, nada máis nas parroquias. En segundo lugar, eu creo que os grupos políticos debemos facer pedagogía, e é que hai 4.000 vivendas baleiras que non son nin primeira nin segunda residencia de ninguén no Concello da Estrada e que deben entrar ao mercado inmobiliario, sexa pola vía
do arrendamento, ou sexa pola vía da compra-venda. Iso faría que as vivendas na estrada foran moito máis accesibles para as rendas medias, e que estamos en máximos históricos de prezos de compra e tamén de prezo do aluguer, e, por tanto, facelo máis accesible seguramente fora bo para todos e para todas, e, dende logo, eu creo que poñer unha vivenda baleira no mercado inmobiliario na estrada é bo para o Concello e é bo para os propietarios. Por lo tanto, debemos facer esa pedagogía e fuxir tamén de mitos que seguramente os profesionais do sector poden desmentir de que as ocupacións e os destrozos de vivendas son casos residuais, non é un mal que sexa endémico ni moito menos, e menos no Concello da Estrada, e, dende logo, poñer en valor esas 4.000 vivendas vai a ser bo para o noso Concello. Vamos a ver, non hai unha fórmula, eu penso que non hai unha fórmula máxica para recuperar poboación no rural ou para dinamizar o que é toda a economía que xenera este sector. Eu creo que estamos nun cambio de ciclo económico onde influyen factores que ata agora non influían, pero que sí está claro é ou se fai unha economía a escala, a pequena escala para os pequenos produtores, un produto de calidade. Se aposta por cultivos ecolóxicos e sostibles e ao mesmo tempo se pagan gandeiría, unha política forestal que non prime pois esta industria que é auténticamente destructiva como pode ser a do eucalipto. Eu creo que hai que ter un plan mirado desde o país e pouco se pode facer desde o Concello, se dende o goberno da Xunta de Galicia, por exemplo, non se dá un plan claro que aposte dende dentro do país e non mirando a beneficiar pois as multinacionales de alimentación, do comercio, etcétera, etcétera. O primeiro que eu entendo que se debe de facer para atraer poboación ao rural e para mellorar as infraestructuras tan necesarias no rural estradense é, dende logo, facer o contrario do que se veu facendo ata agora, e é apoiar, impulsar, activar o sector primario. O sector primario foi desmantelado porque nos estuvo gobernando ata o de agora e siguen desmantelando. Cada vez é máis difícil vivir e traballar no rural, vivir do rural e traballar no rural. Entón, ese foi o primeiro problema do noso rural. O abandono do rural, a xente tuvo que deixar o rural para desplazarse ás industrias das cidades e das vilas e, polo tanto, o noso rural queda totalmente abandonado, mentras cada vez somos máis dependentes da alimentación que nos ven de fora. É importante, polo tanto, apoiar o sector primario para revitalizar o rural e crear do rural un rural vivo e con servizos básicos como son o abastecemento da auga, a recollida de lixo, o saneamento, a mellora das infraestructuras, internet, un servizo fundamental no século XXI, o transporte público. A xente no rural, sobre todo unha poboación envellecida por culpa das políticas que, como acabo de decir, non creen no rural e no noso sector agroalimentario, fan que a poboación do rural sexa envellecida e este desconectada. Hai que mellorar o transporte público e a demanda, transporte colectivo e a demanda, para que romper esa brecha entre o rural e as zonas máis urbanas. Temos que facer atractivo o noso rural con servizos para que a xente que vive nas vilas e nas cidades se lle aparezca atractivo vir a vivir ás zonas rurales. Por iso é importante, como digo, en primeiro lugar, apoiar o sector primario, crear esa gran despensa de produtos, de alimentos sans e de proximidade, apostar pola produción dos nosos produtores a través da Praza de Abastos. Esas foron as propostas, agora faltan as medidas. Falta enfrontarse á realidade, falta premer esa tecla que funcione. No Xornal da Estrada estaremos moi pendentes do que sucede aquí no rural e, como sempre, moitas grazas por estar aí. Vémonos.